Seguimos no Faladoiro na compañía hoxe dos xornalistas Javier Carnota, Ana Peón e Pepe Castro, falando agora da reforma das pensións. Mañá comezan as comparecencias diante da Comisión Parlamentaria do Pacto de Toledo dos expertos nomeados polo Goberno para estudar este asunto, tamén dos representantes dos axentes sociais. Falaba tamén desta cuestión hoxe o líder do PSOE, dicía Rubalcaba que é partidario de recorrer conxunturalmente a hucha das pensións ante o déficit da Seguridade Social e reiteraba que non aceptarán esa reforma se non é pactada cos axentes sociais. O que pasa é que, vendo o que trascendeu dese informe que elaboraron eses expertos nomeados polo Goberno, pois parece que o consenso non está moi doado, non? Eles falan de facer cambios importantes, non? Que as pensións non suban segundo os prezos, senón segundo os ingresos da Seguridade Social, que estean relacionadas ca esperanza de vida en cada momento, que os cambios entren en vigor xa no 2014, en fin, unha serie de cuestións que suscitaron pois moitísimas reaccións a meirande parte delas pois en contra. Eu non sei vos como vedes este asunto, vou empezar por Pepe. Que che parece? Reforma fai falta? Supoño que me dirás, o caso é como, claro. A reforma é absolutamente necesaria tal como está o panorama económico do país, porque non hai outra alternativa, vamos. O que pasa é que tristemente era o único, casi único que nos quedaba sin tocar, e iba a ser intocable, e non hai máis remedio, porque o problema non é a sostenibilidade das pensións, o problema é a sostenibilidade do sistema. E o sistema, en recesión profunda, como estamos, e levamos varios anos, bueno, non moitos anos, moitos meses, en recesión, a economía non medra, non hai ingresos da Seguridade Social, a esperanza de vida é cada día maior, a población é bella, entón o sistema é insostible. Por eso agora fixeron esa ecuación os expertos, onde había, por certo, de todas as tendencias, quero decir que en principio parece unha comisión imparcial, non sei por que o señor Rubalcaba non lle dá o visto bo a isto, cando ali había representantes sindicales incluso, ou xente afín aos sindicatos, non? Que firmaron ese informe. E van a introducir esas dúas variables, a variable da esperanza de vida por un lado e a variable das contas da Seguridade Social por outro. E tristemente as pensións no futuro van a ser máis pequenas, salvo que a economía millore e que o emprego, o paro vaya remitindo, o emprego de un salto adiante e haxa moitos máis cotizantes o sistema, non? Bueno, pois non vai quedar máis remedio. A ver, Ana e Javier, como ven? Evidentemente, algo hay que hacer. Lo que no se puede hacer es no hacer absolutamente nada, porque si no, dentro de 10, 20, 30 años, pues habrá un problema. En primer lugar, evidentemente, la primera solución es crear empleo, ¿no? Cuantos más cotizantes haya, mejor irá el sistema. Pero aún a pesar de eso, hay que buscar una serie de criterios para garantizar que esas pensiones sean sostenibles en el futuro. El gobierno lo que hizo fue pedir un informe a expertos de todas las ideologías políticas, que es ese documento que se ha puesto sobre la mesa, pero ese es un documento non é vinculante. No es vinculante, es una serie de propuestas, y ahora pues se trata de entre todos llegar a un acuerdo, pero lo que me sorprende mucho es esta actitud demagógica de Rubalcaba, de no querer sentarse a hablar, y que se atreva a decir que hay que recurrir a la hucha de las pensiones con la trayectoria que ha tenido siempre el Partido Socialista en el tema de las pensiones, porque en el año 96, cuando ganó las elecciones Aznar, la primera decisión que tuvo que tomar Aznar en aquel momento fue pedir un crédito a las entidades financieras privadas para pagar las pensiones, porque no había en aquel momento pesetas, ni una sola peseta en la hucha de la Seguridad Social para poder pagar pensiones. Y aquí ahora, cuando ha llegado Mariano Rajoy, también ha intentado mantener el poder adquisitivo de las pensiones. Quiero decir, pero es cierto, lo que estoy diciendo son datos objetivos. No solo es verdad, sino que además es cierto. Sí, no, pero si eu estou de acordo, a mí o que, de verdad, o que sempre me rompeu o caixón foi estos gobernantes que se presentan unhas eleccións, que se parten a cara, que son capaces de traicionar polo camiño a quen faga falta, que non sei que, porque é importantísimo chegar ao poder. Hablo de todos en xeral, pero especialmente do señor Aznar, por suposto. Pois mira, tanto se mata, tanto del 96 es falso. No, pero solo digo, el dato el dato del 96 de que la primera medida que non só era rigurosamente verdad, sino que ademais era rigurosamente certo. A ver, pois veña, non che podo decir máis. Pero a min o que me desencaixa, porque pareceme do género tonto, se non fora porque é absolutamente falso, esa parte de como calquera político, pero especialmente os que despois fan este tipo de reflexións e as din públicamente,
como poden decir, porque eu, se me promete, se me din, Javier, queres ir a gobernar aquel concello que está absolutamente na ruína, que está acabado, que está agotado, que está non sei que, eu no, prefiero aquel que está moi ben, que ten superávit e que ademais está chegando dúas industrias que se están montando ali, non sei que. Entendes? A mí me dá a impresión de que si Aznar non chegase, na hipotética situación de que Aznar non chegase ao poder ao día seguinte, con ese crédito ou sin ese crédito, teño a certeza e a confianza, eu supoño que estamos nesta mesa tamén, de que ao día seguinte as pensións non se iban a deixar de pagar. Entón, hai que ter cuidado coa dramatización de algunhas aseveracións. Vamos a ver, ¿tú crees que el dinero cae del cielo? No, vamos a ver, si un sistema está en quiebra, seamos serios. Yo lo que estoy diciendo, o lo que a mí me gustaría, es que de la misma forma que en aquellos años hubo un problema y se llegó a una serie de acuerdos en el Pacto de Toledo, que yo creo que fueron muy importantes en aquel momento, pues ahora busquemos de nuevo ese espíritu y que todos los partidos se sienten y busquen soluciones realistas para las pensiones. Pero no esa actitud de Rubalcaba, de decir, de hacer demagogia y no querer comprometerse en un tema importante, es lo que estoy diciendo. Y si antes fuimos capaces con el Pacto de Toledo, que yo creo que durante años demostró que se garantizó ese sistema de pensiones, que fue una buena respuesta para aquel momento, ahora es el momento económico, es otro, pues entonces de nuevo, entre todos, busquemos una solución y dejemos de hacer demagogia. A ver, Pepe. No, eu creo que mirar para atrás, volver aos tempos de Aznar non sirve para nada. Por eso digo yo, reeditemos ese espíritu del Pacto de Toledo. Eu creo que o asunto das pensións é un asunto suficientemente importante, suficientemente grave, como para considerar o asunto de Estado. Asunto de pacto de Estado. É dicir, de consenso, intentar o consenso de todas as forzas políticas. E isto depende de todos. Non depende só de Rubalcaba. Depende tamén de que o goberno chama ao señor Rubalcaba, que se senta en unha mesa e que cada un ceda de acordo co objetivo final que é que os pensionistas cobren, e cobren o máis posible o día de mañán, porque as preferentes, das que falamos antes, afectan a 30 ou 40 mil personas que son as que quedan pendientes, non? Pero que as pensións afecta a todo o país, a toda a poboación, salvo aqueles que non queiran chegar á edad de xubilación, que creo que non hai ningún neste país, porque todo o mundo quere chegar a xubilado e a disfrutar dos seus recursos o día de mañán. E o que non pode ser é que estemos negándolle esperanza a toda a poboación. Isto é como a xente que está pagando unha funeraria para ter un enterro digno, e un funeral máis ou menos ostentoso, ou polo menos digno tamén, e resulta que ao final enterran nunha fosa común, non? Entón estás pagando toda a vida a Seguridade Social e chegas ao final e non vas a cobrar nada. Oiga, arreglen ustedes. Políticos, póñanse de acordo, séntense, dialoguen, consensúen, pero arreglen este problema que nos vai a todos a vida neso. Por eso yo estoy diciendo, no sé si tú coincides conmigo, en la buena valoración del Pacto de Toledo, de que en su momento fuese posible... Pero hay que corregirlo, ahora hay que introducir hay que intentar claro, hay que cambiar muchas cosas, pero con ese espíritu que hubo en aquel momento entre todos, de intentar encontrar una solución para el problema. Javier, que pechas ti tema, que pasamos a outra cousa. Pero é que non hai ninguna discusión sobre a necesidade de consenso. Non hai ninguna discusión sobre eso. Eu creo que todo o mundo está de acordo en que as pensións teñen que ser o máis equitativas posibles. O primeiro, é dicir, que se rixan por un principio de equidade. Depois eu creo que hai algo que hai que desmentir, é que a mellor a xente pois, nos leva a engaño, é dicir, ninguén se paga a súa pensión, nos vamos pagando a pensión dos que se están xubilados no momento en que traballamos. Entón é importante que haxa traballo cando nos cheguemos á xubilación, para que tamén nos las podan pagar, co cual ninguna das previsións que se poidan facer a longo plazo pois poden ser absolutamente certas, porque van a influir variables que ahora tamén se queren introducir. Eu incluso estou de acordo en que ten que haber unha maneira de introducir a situación económica de cada momento, non é a situación da bolsa da Seguridade Social, para evitar os mínimos. Eu creo que eso prácticamente caía de caixón, por decirlo así, vistas como nos ven dadas neste momento. Agora ben, é dicir, o que non se pode é facer unha fenda no que sí que é realmente en este caso o verdadeiro pilar do benestar. É dicir, é o momento en que deixas de ser unha forza de traballo e ti necesitas continuar con, ao menos, esa misma situación vital na que te atopabas 5 minutos antes, cando todavía ibas a esa industria a traballar ou a exercer o teu traballo nun despacho ou donde fora.
E iso é algo que non se pode xogar con eso. Temos que intentar conseguir que eso se manteña, que un teña a capacidade de, sesa os anos que sesa os que lle toca vivir, pois non vamos a reír todos, como nos reímos daquel ministro japonés que decía que lle pedía a xente que morrera antes, non? Para resolver o tema das pensións. Bueno, pois, para evitar esas situacións ridículas, o que temos que facer é xerar ao mesmo tempo un sistema estable de pensións e un sistema estable de traballo. E sobre todo que haxa uns mínimos garantizados, que eu creo que aí é onde entra tamén a importancia de que este o consenso dos sindicatos, en que non se toquen, como sempre, as pensións dun xeito lineal, ou se empecen a tocar dun xeito que afecte demasiado as pensións máis baixas, que é onde hai un risco de entrar en pobreza nunha situación moi pequena, non? Sí, Pepe. Y un dato yo también. No, yo solo hablando del problema de las pensiones, que estamos viendo que otros países también están en este debate. Hoy salía publicado en los periódicos que Hollande en Francia también está intentando llegar a un acuerdo para reformar el sistema de pensiones, aumentando el número de años cotizados, etcétera, etcétera, y también se va a reunir con agentes económicos y sociales para intentar cerrar. Eu non quería deixar aos televidentes, aos telespectadores, que a impresión de que isto se derrumba. Eu creo que a economía... Al contrario, lo que se trata es de encontrar... A economía vai a volver a medrar, vai a haber máis cotizantes á Seguridade Social. A Seguridade Social vai se recuperar, vai recuperar os seus recursos e as pensións van a volver ao seu sitio. Vamos a ter un político, non sabemos de que color, estou seguro que algúns pensarán que é socialista, pero estou seguro que habrá un momento en que volveremos a gozar dunha situación económica tan bollante como para que incluso hasta nos despistemos do que veña o futuro. Outra vez. Porque o home único que cae dúas veces na mesma pedra. Por eso se trata ahora de intentar garantizar algo para el futuro. Igual a mellor se cadra e é popular tampouco pasa nada. Bueno, antes dicía Pepe que das pensións debía ser materia de pacto de Estado. O pacto que temos enriba da mesa é o pacto en cuestións europeas, non? Entre Rajoy e Rubalcaba, digo, para defender unha posición común diante dese Consello Europeo de finais de mes tan importante en o que nos xogamos tanto. Supoño que vos parece importante, non? Que se chegara finalmente a ese pacto. Deberían seguir acordos noutras cuestións, por exemplo, das pensións era un do que apuntaba Pepe, pero deberíase seguir por aí nesa liña ou xa... Bueno, con chegar a este xa foi bastante. A ver, Javier. A min, xa fun outra ocasión moi partidario nesta mesa de ese tipo de pactos e dese tipo de consensos. Me pareceu que hubo unha liña editorial, por decirlo así, por parte do goberno na que se procuraba citar de vez en cando que un goberno con maioría absoluta tiña a súa capacidade para seguir adiante, tiña que gobernar coa aval que a mesma lle daba, non? E que se en un momento dado esas circunstancias de consenso non se dan, pois se tiña que seguir. Sin embargo, a verdade é que non é o mismo ir con máis dun 80% do arco parlamentario ao teu favor que non, é dicir, a hora de negociar a ningures. Sobre todo tendo en conta que a propia inestabilidade política foi abordada en moitísimos casos como un elemento de risco a hora de facer intervencións en outros países do noso entorno. Entonces, eso é moi importante. Poder entrar aí, se se deran estes xestos máis a menudo, incluso hasta nos permitiría ter outra visión do comportamento en xeral dos que nos administran. Sí, eu creo que hacia fora é magnífico que vayan, que Rajoy chegue a Europa da man do Partido Socialista, que é a segunda forza política deste país, non? É moi importante. Ahora, a señora Merkel non a van a facer temblar, evidentemente, non? Nin vai a dar un paso máis nin menos, non? Que quero decir? Quero decir que esta escenificación dun pacto hacia fora, que é importante, debía ser unha realidade hacia dentro con unha serie de temas que son cuestión de Estado. Un pacto, facía falta un acordos profundos constitucionais para a reforma da Constitución, para facer frente ao problema, a deriva que está iniciándose en Cataluña, a reforma das administracións, como estimular o crecimento económico, como facer frente ao paro, as pensións que acabamos de decir. E hai un tema, se me permite, Susana, que creo que tiña que ser xa motivo de pacto, é dicir, senón de pacto do que queiran, que se senten a corrupción. Erradicar dunha vez por todas a corrupción de todos os partidos. Isto é auténticamente intolerable. O venres pasado daba mágoa ler os periódicos. Era para botarlles un vistazo e volver para a cama
e meterte debaixo das mantas, porque aquilo era demencial. Unha detrás de outra, efectivamente. A ver, Ana. Pues yo creo que el pacto es importante por lo que supone por primera vez que los dos grandes partidos en España se pongan de acuerdo en algo en esta legislatura. Y yo creo que es lo que piden los ciudadanos, que en todas las encuestas se ve que la valoración de los políticos es pésima, cada vez peor, y que la gente está harta de ver a un político insultando a otro, darle más contestaciones y tú más, lo que quieren decir, bueno, pónganse de acuerdo, siéntense y resuelvan los problemas de los ciudadanos. Y además entiende que el Parlamento está para hablar, para debatir y para entre todos llegar a acuerdo. Con lo cual yo creo que es una buena noticia. Realmente es más fácil el pacto en temas europeos que en otros temas, porque el PP y el PSOE siempre han tenido una línea muy parecida en estos temas. Pero sí estaría bien, como dice Pepe, que hubiese acuerdos en otros grandes temas. Y en el tema de la corrupción, yo quería recordar que cuando fue el debate del Estado de la Nación, el Partido Popular presentó una propuesta de gran pacto en el tema de la corrupción, que incluía la reforma de que se desarrollaría después con la reforma de una serie de leyes, etcétera, etcétera. Convergencia, el PNV sí lo apoyaron, pero el PSOE se desmarcó de ese acuerdo, y yo creo que fue un error, pero porque era un acuerdo abierto para entre todos encontrar soluciones. Y la disculpa que puso el PSOE es que no se habla del caso Gürtel, ¿no? Es decir, oiga, pues mire, es que tampoco se está hablando de los seres de Andalucía. Era un acuerdo para entre todos buscar propuestas para el tema de la corrupción, y que fue una pena que en aquel momento el PSOE no se sumase a ese pacto. Pois falabades da corrupción, e hai un caso de presunta corrupción no que estamos tamén moi atentos, moi pendentes aquí en Compostela, a Operación Pokémon, a súa derivada Operación Manga. Hoxe había declaración xudicial de novo en Lugo, ante a xuíza Pilar de Lara. Comparecía Adrián Varela, o concelleiro de Deportes, o último imputado nesta operación. Declarou durante 5 horas, dicía que saiu aliviado, non me estrana, supoño que estaría desexando, non, que chegara o momento de explicarse ante a xuíza. En todo caso, non podemos saber que foi o que declarou, pero si facer unha reflexión a que facemos sempre, non? Desexar, supoño, que este caso se axilice o máximo posible, non? Porque non é bo para unha corporación local e para un goberno local pois traballar nestas condicións, non? Imagino, non sei, Javier, que opina. Os precedentes non auguran nada bo, porque non, sí. Realmente unha das cousas que máis fan que haxa un efecto multiplicador da corrupción é que os casos duran moitísimo. E se Operación Muralla 7 anos ou non sei canto. Claro, ademais se van dosificando nos medios dunha maneira moi artística, non? Entonces, claro, ao final temos tamén unha serie de corrupción establecida, pero tamén unha maneira moi fácil de amplificala e multiplicala nos medios, que a judicialización, non? Como se están levando os procesos judiciais. A xustiza, pois eu creo que ou non estaba preparada para este tipo de delitos ou algo polo estilo, porque dá a impresión de que especialmente en estos casos se ralentiza e fai que persoas que poden non ter nada que ver ou que podan ter que ver polo propio feito do cargo que ocupan, pero que realmente se o miras nun conxunto final, pois están nunha situación de que non cometen ningún delito, ou se en todo caso pois unha falta de atención ao seu traballo, non? Pois despois, ahora en este momento, pois dan sinaladas co dedo porque son imputadas, pois son chamadas a declarar, etcétera, etcétera, cosa que a xuíz non pode deixar de facelo porque o procedimento así o require, non? Estamos nunha espiral da que é moi difícil salir, pero que eu creo que deberían tamén, en este sentido, dentro dese pacto anticorrupción, tamén buscar a maneira de asilizar moitísimo este tipo de casos, ou incluso pois crear unha especie de fiscalías especializadas, territorializadas ou o que sea, algo que permitira que a cousa fose bastante máis rápida, porque moitas veces temos a propia conciencia, non, de que a xente que chaman a declarar en algúns casos pode ter máis responsabilidade que outra. Yo sé como una reflexión general primero sobre la justicia, que yo creo que el ver todos los días informaciones pues de que el juez llama a declarar a no sé quién, que se investiga tal caso de corrupción, pues un poco tranquiliza a los ciudadanos, porque quiere decir que el que la hace en la paga, ¿no? Es decir, que no hay impunidad y que la justicia en España está funcionando. Pero sí coincido con lo que decís, que tiene que ser más ágil, que lo que no puede ser es estar durante 7 años con un caso abierto, durante 7 años con debates en los periódicos, etcétera, etcétera, que al final
ya condenan de antemano a esas personas imputadas y que por eso sería importante que los casos se resolviesen mucho antes, pero reconociendo al mismo tiempo el importante papel de la justicia y que el hecho de que haya ahora muchas informaciones sobre juicios, imputaciones, etcétera, etcétera, quiere decir que los jueces en España están haciendo bien su trabajo. Pepe, ¿concordas? Afortunadamente, pese aos políticos. É dicir, hai división de poderes. Sí, no, hai división de poderes, pero os políticos son os que están opoñéndose permanentemente incluso á labor da xusticia e ocultando casos clamorosos de corrupción no seno dos seus partidos. E isto é triste, é moi triste para a ciudadanía que o está pasando mal. Está perfectamente deprimida, vaya ao paradoxo, non? Está moi deprimida, os ciudadanos están moi deprimidos e vendo estes casos deprímense moito máis, teñen a moral polo chao, non? Entón, eu digo aquilo que decía un paisano ilustrado, que a justicia nos salve, non? E que veña pronto, e que sea máis áxil, que é o que todos pedimos e necesitamos. Hai casos que levan 5 ou 6 anos entrampados, hai o caso Gürtel, o caso Palau, non sei cantos leva, o caso Muralla que citaba Susana antes, o caso Campeón, que tamén leva tropecentos anos, non tantos como os outros, pero leva bastante tempo aquí en Galicia e sigue sin resolver. Bueno, volvendo ao tema de Santiago. Santiago é un concello máis, pero en Galicia hai un 20% de concellos que teñen irregularidades, unhas corruptelas ou corrupcións máis graves que outras, pero un 20%, que son aproximadamente 60 concellos. Santiago é un máis. O triste de Santiago é que este nos medios de comunicación e que apareza no mapa estes días por estes casos permanentes, que van 5 persoas imputadas ou 5 ou 6 relacionadas co Concello, non? Isto é triste, a min gustaría máis que creo que, non sei se falamos despois do emperador... Falaremos de Naruhito. De Naruhito. Emperador aínda non é, non? De momento é príncipe. O príncipe, efectivamente. Que sone máis pola chegada dun príncipe aquí ou dun rei ou dun papa e non por estes casos de corrupción. Bueno. Sí, porque el caso Pokémon, donde hay varios concejales de Santiago imputados, pues también afecta pues en el ayuntamiento de Ourense de color socialista también a concejales, también en el ayuntamiento de Lugo, es decir, que tiene muchas ramificaciones. Se fora para unha portavoz do PP hasta vota de menos xente. Porque aquí no de botar a lingua para hacer... Bueno, falemos de ramificaciones. Non sei se queda algo que decir, senón falamos de Naruhito. Non, pero rematar con un tema así un pouco distinto, non? Facernos eco desa visita desta fin de semana do príncipe Naruhito aquí a Compostela, o herdeiro do trono de Xapón, non veu con masaco. Eu creo que o máis importante de Naruhito é que Santiago estivo nas televisións do Xapón, co volumen de poboación que ten, ca capacidade económica que teñen, e co afán turístico que teñen eles para que veñan a Santiago, non? Eu creo que eso foi o logro máis importante. Así también con un poco de humor y que no se ofendan los de Madrid, pero bueno, los japoneses que viajan tanto, pues ahora cuando van a Madrid, pues les roban en el Rastro, les roban en la Puerta del Sol y tal. No, es cierto, es cierto. Eso aquí non lles pasa, temos que dicirlo, en los periódicos se publica, pues normalmente cuando van a atracar por los japoneses, que además los pasaportes de los japoneses son muy solicitados entre la mafia china, pues aquí en Santiago estamos mucho más seguros, con lo cual yo creo que después de ver que viene su príncipe heredero aquí, que esta es una ciudad tranquila, que no les van a robar las cámaras de fotos, y espero que eso, que ningún madrileño y que la alcaldesa de Madrid no se enfade por lo que estoy diciendo, pero es cierto. Pero si nos están viendo, yo creo que no se enfadarán. Si nos están viendo, yo creo que los japoneses estarían aquí mucho más seguros que en Madrid, ¿verdad? Os propios madrileños de Sanxenxo saben perfectamente que en Galicia se está moito máis seguro, e cando veñen a Santiago a ver a catedral ese día que chove en Sanxenxo, saben que van ca carteira outra vez para casa, sin ningún problema, un poquinho máis vacía porque pasan polo Franco, pero é culpa deles, eso é culpa dos madrileños. No, eu creo que é moi importante e máis importante do que nos parece, non? Porque todas esas proxeccións internacionais a veces ti, bueno, por que se vai a Fitur, por que se vai a non sei que, deixate de tonterías, que se non vas, non estás, non te conocen. Esa labor para fora moitas veces nos costa traballo, sobre todo cando estamos moi faltos de liquidez, ¿no? Como nos suele pasar moitas veces en Galicia, pero esa promoción é tremendamente importante, as visitas, todo isto, que nos dá a impresión de que é un despilfarro, de que por si veo, pues tal. Eu en eso sí que non estou de acordo, porque había un bello refrán, volvendo ao tema das caixas, para apuntar este dito, un bello dito, que rezaba así:
el buen paño non se vende en el arca. No. Tens que sacalo para fora, expoñelo nos escaparates para que a xente o merque, non? Bueno, pois veu un audito, veremos se ven tamén o Papa, non? Porque tamén a Xunta está moi interesada, non? Que veña o Papa Francisco. Pois eso están dicindo. Seguro que non está fácil, non? Imagino que non, pero... En el Vaticano que es probable que eu creo que sí, hai unha razón que a min me move a que ten unha amistade profunda con Padre Carballo. El Padre Carballo, que ahora es el ministro de Exteriores del Vaticano. Sí. Que é unha persona de súa gran confianza que acaba de elevar a categoría de obispo ou arzobispo. Xa me confundo, pero ahora mesmo teño dúbidas. E ele preguntaronlle claramente aquí en Santiago ao Padre Carballo se iba a vir ou non iba a vir, e non dixo que non. Entón eu creo que pois é a posibilidade. Depois o único que hai que pedir é xestionar o posterior, non? É dicir, aproveitar a visita e agora, bueno, pues seguir facendo un pouco labor entre todos, que as administracións se tropecen entre sí, etcétera, etcétera, pero no, pero realmente estos días que hace tan mal tiempo, desde la Bacolla aquí, se ve a veces una riada y con este mal tiempo, o sea que cada año hay más y como va a llegar además el buen tiempo, pues todavía podrán venir muchos más peregrinos. A forma do camiño é algo increíble, impresionante. E vai a máis, non? Dá a sensación de que vai sempre a máis. Bueno, pois temos que deixar, empezamos así un pouco cun tema máis dramático, rematamos con temas máis amables, nada, quedades xa convocadas para outro día. Para cando veña o Bran. Esperemos que cando volvades se echas a Bran. Grazas a Javier, a Ana e a Pepe por acompañarnos como sempre. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá volvemos a hora de sempre para analizar como sempre as noticias que deixa a xornada. Grazas a todos por estaren aí.